As ovellas lá no prado terán todas seu pastar. As ovellas lá no prado terán todas seu pastar. Terán todas seu pastar. No que o prado ten pradar. O pasto será de todas, mais de cada o paladar. O pasto será de todas, mais de cada o paladar. Mais de cada o paladar. No que o prado ten pradar. Ovelludas serán nudas, que o prado transformou en la fofa da cor da neve, cargada a luz da mañá. Ovelludas serán nudas, que o prado transformou en la fofa da cor. Bueno, aquí estamos en Porto do Molle, diante do que é o muiño de Porto do Molle, o muiño dos Barsíos, que ata o século XX, a principios do século XX, pois significaba algo moi importante en Nigrán, igual que todos os muiños que transcurrían por este río, o río Muiños, del Chandebrito, Camos, hasta os muiños que había máis na desembocadura. Este era un muiño especial, porque era un muiño moi grande, que daba traballo a moita xente e que ademais xeraba economía. Hai que recordar que todo o que ahora son grandes fábricas, grandes edificios tecnolóxicos, ata non tantos anos, pois eran campos de labradío e sobre todo era un lugar onde se cultivaba moitísimo millo. Sempre a xente maior sempre conta, nos Barsíos, as medas de palla corrían de un lado para outro e sempre iban correndo cando era a subida do río. Bueno, pois, cando chegamos ao goberno xa empezamos a pensar que esta xoia arquitectónica non podía seguir destrozando esa maneira que estaba. Empezamos a facer un proxecto de reconstrucción que, bueno, ahora o resultado final creo que é magnífico, espectacular, que ademais toda aquela xente que traballou no muiño, que viviu no muiño porque chegou a ser tamén vivienda, pois ahora cando veñen, pois, bueno, sinten asombrados e pensan que sí que valeu a pena. Bueno, foi un camiño pouquiño longo, pero un camiño que sí que valeu a pena, porque ahora mismo temos, xa digo, aquí como unha illa no medio do polígono terciario de Porto do Molle, pois este muiño dos Barsíos, que aparte pode funcionar e aparte nos vai a servir como referente cultural e arquitectónico para Nigrán. Contar de que eu vim para aquí con 6 anos aproximadamente, no 49, sobre os 50, botén aquí pois aproximadamente 19, 20 anos, moi a este muiño día e noite, as 24 horas, aproximadamente moi a uns 24 ferrados de millo nas 24 horas, moían as dúas pedras, unha pedra con caixa, outra pedra sin caixa. Había que cada 15 días pois desmontar as pedras do muiño para picalo e volvelo a montar, claro. Vivimos aquí pois con meus pais, había unha parte do muiño onde había un hueco, un departamento con 2 camas, unha cociña, había unha cuadra de vaca, para cerdo, para galiñas, bueno, incluso a zona onde estaba o dormitorio, o piso era de pedra, pero a outra zona era de terra. Que máis se pode dicir? De vez en cuando, no inverno, cando te dabas cuenta, igual te levantabas do muiño e tiñas os pés enterrados hasta o tobillo na agua, porque entraba agua pola parte de arriba. Estou aquí, en este momento, dando unha pequena explicación do que me acordo, do que sei, a xente que leva o tema e que van a restaurar para que quede o máis igual posible. Que, aparte de ser un patrimonio da zona do Valle Miñor, con un pouco de historia, pois
considero que estará ben rehabilitalo e que, polo menos, que o poña a funcionar como unha especie dun museo, non sei que. Simplemente é unha obra de ideas e de un pouco de traballo, pero non ten nada de malo para facelo. Sempre caen os materiales tamén, que iso tamén é un factor importante. A idea era que os chavales podan vir aquí, podan ver como era un muiño tradicional, reconstruílo tal e como era, e este tiña 3 ou 4 máquinas, non sabemos todavía agora se había a cuarta ou non, e por unha funcionar. E a outra zona, a zona de alá, xa facer unha rehabilitación, pero non en reconstrucción, que se note un pouco a diferencia, aquela dotala xa dun espacio máis amable, máis para poder dar charlas, que veñan os escolares, entón terá, nun futuro terá un chan distinto, aquí manterase o chan vello, a cuberta será similar, pero será lixeramente diferente para que se diferencie a parte nova da parte vella. E logo a balsa pola en valor facer un graderío e facer unhas baixadiñas para que tamén os rapaces podan ver o inferno. E como era, porque agora a calle subiu, bueno, xa o estábamos falando, subiu máis dun metro. Entón a idea é que baixar un pouco o peatón, cando tamén te vayas achegando, e o edificio tamén que aparezca, porque neste momento estaba un pouco enterrado. Vale, pois o que fixemos hasta ahora foi un pouco as situacións previas, non? De limpieza, de poder facer os destierres ao redor da edificación. O que nos resultou así curioso foi que apareceu un cuarto arco que non estaba en principio localizado, non? No proxecto tiñamos 3, e cando estábamos facendo a obra, esas obras de limpieza, pois nada, apareceu un cuarto arco xusto aquí, debaixo desta entrada que era a entrada principal, non? Bueno, foi unha pequena sorpresa, pero aí está. Bueno, pois aquí a miña función aquí neste muiño é reconstruir o que é a maquinaria do muiño e pola en valor, pola a funcionar. Entón é moi importante o testimonio de Lito, porque é o último que, bueno, foi fillo do muiñeiro de aquí. Fun a visitar as muiñeiras que aínda traballan de zonas aquí cercanas, que é Rosa de Malde, aí na zona de Camus e Olivia de Chan de Brito, e a verdad que foron dúas visitas moi productivas, porque saquei bastante información de, aínda que nos muiños, aínda que coñezas perfectamente a maquinaria, como digo eu, en cada muiño hai un enxeñeiro diferente. Entón, neste caso, mirei un pouco a tipoloxía das maquinarias da zona, que me valeu para entender un pouco, porque neste muiño non se conservaba nada. E isto valeume para entender un pouco como podía funcionar, os diferentes buratos que atopamos no chan, e como podía ser a maquinaria. Por exemplo, no muiño de Rosa de Malde, puiden entender como funcionaba o pexadoiro da Sateira, para cortar o paso da auga, porque é moi característico mellor desta zona. Eu xa fixe uns cuantos muiños, é a primeira vez que vou a restaurar un como este. E gracias a poder ver a maquinaria, que ela me explicase un pouco como funcionaba, que era de baixada e de subida e tal, e como era o mecanismo da parte de abaixo, da parte do inferno, pois puiden entender un pouco a dinámica do muiño e a enxeñería do muiño, e traspasala aquí a este muiño para reproducila. E no de Olivia, máis ou menos era o mesmo muiño, o que sí que tiña era un caixón, que me gustou moito, que era un caixón octogonal, que eso sí que se mira en moitos muiños, e tomei nota ben del tamén tamén con as fotos bellas que hai deste muiño de cando funcionaba, para facer o moble, o caixón deste. Estamos encantados de participar neste proxecto de restauración do muiño Porto do Molle, promovido polo Concello, por o noso Gran de Area na reconstrucción deste edificio que é un emblema do Concello. A aportación son a construcción dos tellados das dúas zonas do muiño, na zona que estamos actualmente, que era a vivenda,
leva un sistema de construción máis moderno, con madeira de abeto, leva aislamento, e despois a parte do muiño, que se usa o sistema de construción tradicional, con sistema de cerchas, en madeira autóctona de Galicia, como é o castiñeiro, e leva a tella á vista, como se construía antes. Chámome José Manuel Izalde Pérez e viví neste muiño 18 anos, desde o ano 64 ao 82. Viví neste muiño con meus pais, con miña abuela e meus irmáns, un total de 7 personas. É un sobrinho tamén, víamos de alquiler e pagábamos a renda en fariña, a ferrados. Daquela pagábamos 70 ferrados de fariña ao ano, que viñan levando durante todo o ano, e despois, ao final do ano, se non houbera chegado aos 70 ferrados, pois se lle puña un precio ao millo, ou comando vera, e o resto se devolvía, se lle daba en diñeiro, hasta completar o total, ano tras ano. Viñamos pa aquí porque, bueno, o que te contaba antes, meu pai, como nun accidente, quedou sin unha perna, e entonces quedou prácticamente sin poder. E entonces aquí fomos sobrevivindo con os animales, porque a través dos campos, o que daba o muiño, as maquías, pois tiñamos 3 vacas, tiñamos cerdos, tiñamos galiñas, pavos, patos, de todo. E, bueno, pois íbamos co leite das vacas, as crías, pois íbamos, que éramos pequenos cando íamos pa aquí, cando eu tiña 5 anos. E meu irmán 2, 3. Entendes? Entonces, bueno, pues logo xa fomos indo a traballar, pero hasta aí foi así a vida un pouco dura. Pero bueno, aquí estamos. Por aquí, isto era un camiño de lama. Aquí non había que andar con botas todo inverno, aquí non había nada, nin coche ni nada. Aquí solo co carro dos bois, o que pasaba por aí era o carro dos bois, nin trator. O trator viña no máis tarde, cando empezara a desaparecer os bois, pero aquí, claro, pasaba xente por aquí a todas horas, porque había moito, date cuenta que desde aquí hasta onde está case o Mercadona, todos se servían por aquí. E entonces por aquí, para unha cousa, para labrar, para tal, pasaba xente a diario. A abuela estaba aí sentada, sempre tiña con que charlar, que agora casi non se... Agora iso se acabou, agora cada unha tal, pero... A mañán sentábase aí e tiña veciños a todas as horas que pasaban pa lá, pa cá, pa lá, pa cá. E despois tiñamos outra cousa, que no verano, no verán, mellor dito, como non había agua, meu pai, para aguantar a clientela po inverno, collía o burro a vir da escuela, polas tardes, caraba os sacos, e íbamos a moer unha molinera eléctrica, ali a Negrán, ao lado do Retiro, onde está aquela casetiña de... Ali era unha molinera, do tío aquí de... E entón todos os días iba, e traía, e aí non cobraba nada. Nada porque a maquilla levaba a medida levaba o Antonio. Pero por facer servicios. Si aquí viña xente desde Camos, Nigrán, Parada, pero desde a Carrasca, todo está queimada, toda esa zona, todo iso todo acudía aquí. Isto, aí estaba a meseta onde se puña os sacos, e iso era unha estiva. Iso vindo neste tempo era unha estiva de sacos. Moer iso día e noite. Viña o entorno todo a moer, era o único muiño que había de agua, era o único muiño que... Si había por algúns por aí, pero creo que non estaban moito funcionando. Este era o que... E máis, estes tiñas que ir a moer ti. Este traía o saco e viñas a recoller a fariña. Ti deixabas o millo e despois viñas a recoller o saco da fariña. Moito a xente esperaba. Non tiña que facer, estaba de charla. Foron os anos, bueno, de chove tal, pero bonitos, sí.
que hoxe, bueno, é bonito recordalos, porque a veces cando dice a filla ou tal, e mira, eu con 12 anos, se levantaba ás 6 da mañá, muxía unha vaca, miña nai outra, collía ese burro rico cos bidóns e iba arriba da carretera. E chegaba, montábamos o burro no carro, e íbamos onde está o Mercadona a buscar os meducos da erva, e logo marchaba á escuela. E chegabas da escuela e non ibas a xogar. Ibas po campo. E a entrada principal era aquela ali. E accedías aí e aí había un pasillito que facía así e así hasta ali, hasta despois de pasar esa porta. E entonces aquí estaba a habitación de meus pais. Aquí isto estaba dividido ao medio e tiña dúas ventanas, estaba a habitación da abuela e a nosa. E ali había unha sala que cando viña, tiña unha irmán que estuvo en Inglaterra moitos anos, entón cando viña ela, o fillo e tal, ali se montaba a habitación. E ali onde tíamos a televisión e unha mesita, pero tíamos aquí 4 habitacións, 1, 2, 3 e a sala, 3 habitacións e a sala. E baño, aquí dentro nada, fora unha pieza que me chamaban daquela. E despois por aí, por ese pasillo, foi cando o papá abriu aí nesa ventana unhas escaleiras para poder acceder a ir a Serra la Agua. E por aí andábamos seguido, ese era o, home, íbamos por fora tal, pero a mañán para ir a Monsalas Vacas, por aí. Íbamos para o Pilón ou para o que fora, por aí. Sempre, na casa sempre se salía por aí. Mira, a gimnasia que facíamos nesa ventana, entrar e salir. A parede do pasillo continuaba de ladrillo, aquela ventana non, aquela porta non estaba aberta. Mirábase por alá, pero mirábase o ladrillo. E aí tiña unha xaula con cuellos. E nada máis. O tellado de madeira e o piso de madeira. E cando había unha chea, que isto se chediu, a carretera estaba ao fondo de aí, entraba agua aquí. Entraba nos agua no piso. Entón escapábamos para arriba, non sendo o meu pai que estaba na cama, e ela dicía, Pepe, que tal? Aquí arriba non chega. El sigo na cama, porque, claro, a cama tiña patas medio metro, e dixo, aquí arriba non chega. E el, máis tranquilo, era moi tranquilo. E nós tuvemos que salir para arriba para o alto, como se diz, pero Pepe non se moveu da cama. O muiño ensaujado, non podía mover, que iba a chover, que o fago para a cama. O que pasa é que os animales tíamos, logo as cuadras estaba a partir da casa para arriba. E o coberto, tíamos un coberto aberto de chapa, e aí, e despois, así por aquel, tíamos os outros cobertillos que apenas se viran das galiñas, onde estaba o forno, e tal, e o canizo. Non tíamos máis. A cuadra estaban os animales aí. E despois, o que se dixe, os galiñas, pavos, todos, dormían arriba no galiñeiro. Bueno, eu chamo Alfonso. Eu sou Marina, neta do... Ela é neta de Manuel Valverde Fernández, que foi o que comprou este muiño en junio do 36, por 5.000 pesetas, con as fincas e todo. Son as escrituras do muiño, que foi comprada en Sabarís. O apoderado era o cirujano Quintero, pero era dun familiar que estaba en Perú. Estaba en Perú e, bueno, foi comprada por 5.000, xa o dixen antes, de 5.000 pelas, a nombre de Manuel Valverde Fernández, o Rachote. Sí. E, bueno, estaba casado con Venancia, Puga. Puga Salgueiro. Era a abuela dela tamén. O muiño foi comprado con 7 fincas que tiña nos alrededores. Había unha que era máis grande, que era a que vai hacia o Atranco, por onde iba o río. E despois había unhas que eran pequenillas todas. Cando marchou o Villón, daqui, no ano 82, botén eu man disto. Aquí viñamos 21 persona a limpiálo. Xa estaban as silvas que limpámoslo hasta lá arriba. Por baixo de Con, casi, por baixo, bueno, chaman os halos aí, dunhas casas que hai. Eu aquí dentro recordo xa no último, vamos, xa no vais había unha pedra,
non había dúas pedras, pero unha xa non funcionaba. E esa foi a que preparamos nós, incluso eu máis un irmán meu, que é carpinteiro, fixémoslle con formicón un redondel, metémoslle un chisme, un saco así para baixo, e metelle furega e metelle 3 escobas. E entón andar barría e botaba para o cubo. Un invento que fixeran. Hoxe posemos o que é a primeira pedra, que é o pé, que é a pedra que non traballa, é a que queda abaixo. Sobre esta viría a moa, que é a que xira, e a que fai o traballo de moer o gran. Isto utilízase en moitos muiños, este tipo de estruturas para sentar as moas, cando son moas pequenas que non levantan o suficiente na altura, e para coller un pouquiño de altura para que a fariña caiga despois ben no caixón, pois entón fanse este tipo de estruturas. E nada, a partir de aquí construirase o resto do muiño. Esta é a base principal. De aquí temos que tirar unha plomada para baixo para saber exactamente onde vai o eixo do muiño e onde se pon a rieira, que é a zona onde vai apoiar o rodicio, que é a noria. E de aquí para arriba, pois construiremos aquí un chan de tablas de castiñeiro, un caixón octogonal, con un par de tapas, e despois arriba irá a moega colgada dun pau, dunhas cordas e un pau que chegará de viga a viga. Bueno, antes, obviamente, tenemos que poñer esta pedra en riba, que será tamén outro traballiño. E aquí, se podedes ver este rebaixe, aquí onde vai unha peza que se chama segorella, que é a que fai que cando o eixo gire pola forza do rodicio abaixo, pois move transmite é a peza transmisora da forza do rodicio o que é a moa. Sería unha peza metálica que ocuparía toda esta zona. Leva un burato aquí no medio para que transmita a forza do eixe. E o gran pasaría a través dos buratos que quedan nos laterales. Pouco máis os podo contar. Aquí vai tamén unha peza de madeira que se chama buxa ou buxo, leva un burato no medio e por aquí pasa o eixo de ferro. No eixo de ferro vai a segorella, que é esta peza que encaixa aquí. Logo xa na parte de abaixo sí que hai que facer outras pezas, como é a xateira, que é a peza que deixa entrar a auga. Neste orificio de aquí é onde se vai regular o paso da auga da xateira, con unha peza que sube e baixa e unha comporta que tapa a entrada de auga. E aquí neste burato que non atopábamos e hoxe o atopei por fin, aquí é onde se regula a altura da pedra, da moa. Leva tamén un inseño que según levantes ou baixes, a moa baixa o levante, porque tira da rieira, que é a que leva o rodicio do eixo, entón ti, tirando de aquí, levantas a pedriña un pouco para mover máis fino ou máis grosso. Procuro reciclar pedra. Procuro facer iso porque sei que son pedras que van a funcionar. Aínda que este vai a ser un moiño de exhibición e tal, pero procuro que sexan pedras que xa traballaron nalgún tempo, porque sei que van a funcionar. En canto a madeira, pois mira, normalmente nas zonas do inferno, que é unha zona onde a madeira vai estar mollada moito tempo, nos normalmente o que teño eu visto normalmente é madeira de carballo. Eu teño recuperado rieiras de máis de 70 anos que levaban aí metidas no fango e tal, e as sacas de ali, pegas unha cepillada e a madeira esa está como unha pedra, pero non rompe brocas, o sea, é unha pasada. Eu normalmente a que uso. Se a podo reciclar de vigas antiguas, que é madeira xa que está moi curada e tal, prefiro reciclar a de vigas antigas. O que é a xateira tamén a fago en carballo, incluso o eixo, o veo,
que é a parte de madeira do eixo, e só tamén a fago en carballo. O sea, normalmente eu utilizo carballo para a parte de abaixo. O que é o moble, todo, o caixón e tal, a moega, pois moita xente utilizaba pino, piñeiro. Son pezas que duran máis con madeira de castiñeiro. E de cara aos muiños que son sitios que están moi húmedos, incluso é unha madeira máis durable. Que veño de moer morenas, hai dos muiños de abaixo. Que veño de moer morenas, hai dos muiños de abaixo. Durmir coa muiñeira, ole, ole, non me cobra o traballo que veño de moer morena. O que fase levantar o rieiro ou rieira, que é a viga que vai por baixo do rodicio. E levantándose a viga, empezas a levantar a pedra. Ves que agora a pedra está firme, non se move. Entón ti empezas a darlle, tes a auga en funcionamento por abaixo, saindo da sateira, entón empezas a darlle aquí. En canto isto deixa de facer, ves? Cando isto deixa de facer resistencia, pois ponse a xirar. Xendo a rieira, agora a rieira está no aire, está a pedra levantada. Se ti lle das o volante que é o que conecta con isto, se baixas a rieira, a pedra baixa, toca coa outra e frea o moinho. Agora se pode mover por eso, porque está a rieira levantada. A auga sairía aí pola sateira. Importante que o chorro teña forza suficiente para que dé normalmente na terceira aspa, contando dende a saída da sateira. O que faltaría sería a comporta que vai, eso, o mecanismo pecharía aquí. Se pulsaría aquí diante, entón o que faría xa non é que faga que non saia a auga, pero o que fai é que a auga choque con e saia polos lados e non mova a radiz. Un peche que na orixe debía vir deste burato que está aquí tapado, que o que fai é cortar a auga directamente con a comporta, ou ben, que isto tamén o tiña, un pesadoiro, que é un mecanismo que o que fai é, mediante o péndulo, baixar unha comporta que aquí na boca da sateira o que fai é cortar o acceso da auga para evitar que se mova o rodicio. Entón, sairía por ali, caería aquí e empezaría a mover o moinho. Bueno, estou dando por aquí un paseo e mirando como está quedando o muiño. Esta parte exterior que se refiere ao cubo, a presa e todo o trayectorio isto era para mover dúas pedras ao mesmo tempo no cubo grande. O cubo máis pequeno, desde que eu me acorde, nunca chegou a traballar. Entón estou vendo a canalización que fixeron, que algunha dela tamén é nova, e a outra é antigua, lógicamente. E a presa tamén é nova. E fixeron de hormigón, antes era de pedra. A auga que viña para a presa ven do río antigo, pero ven dunha zona da lá de arriba que lle chaman o Atranco. E lle chaman o Atranco. Precisamente o río que existe ahora mismo atrancaba no lá arriba para que a auga viñera directamente á presa, da presa ao muiño. Eso era por onde viña o río. O río de riba abaixo pertenecía ao muiño. En cuanto a presa, se tapaba no verán porque a agua non daba o suficiente caudal para que o muiño podera moer.
Entonces tapábase, cando estaba a presa chea, pois se abría a presa, iba moendo o muiño, pois aproximadamente 40, 50 ou unha hora, máis non moía, unha pedra sola. En cuanto ao tema dos rejadores, tocáballe rejar desde o 11 de julio ao 8 de setiembre. Podían rejar de día, de sol a sol, de noite a agua pertenecía ao muiño. Se algún quería rejar de noite, tiña que comprarlle agua ao muiñeiro, que non había máis. Que algún que outro, pois de vez en cuando necesitaba regar, pedíache 1 ou 2 horas, que bueno, que cobrábaselle ese tempo. Este era un muiño propiedade, non era comunal, nin vecindario, nin nada, este era unha propiedade dun propietario. Os muiños de herdeiros, como lle chamaban, eran os muiños que están para arriba, para Camos, pero este non, este era propiedade privada. Se pagaba un alquiler por él, en millo, non en diñeiro. Que aquí se pagaba, a principio, se pagaban 80 ferrados de millo ao ano. 80 ferrados de millo. Despois baixaron a 60 ferrados. A pesar de que o muiño non era só un muiño, sino que tiña 4 ou 5 campos por aquí. Campos, viña, tiña unhas viñas grandes aí, tiña un campo bastante grande aí, tiña un par deles máis, un pola parte ali, outro pola parte ali. Tiña terreno, tiña algún terreno, non era só un muiño. Eles traían aproximadamente un ferrado que calculaban sobre 16 kilos. A maquía se trataba que un ferrado de millo se lle quitaba 1 kilo cunha maquía que había xa con esa medida. Se era medio ferrado, pois se lle quitaba a mitad, media maquía, que esa maquía estaba dividida en 2 zonas, en 2 partes, unha que levaba 1 kilo e outra medio kilo. E se eran 10 kilos ou 12, pois se quitaba aproximado, ou 15 kilos, se quitaba aproximado, nin unha cousa nin outra. Un saco de millo, aproximadamente un ferrado, tampouco se estaba a pesar. Entonces, dai se calculaba un ferrado de millo, se sacaba unha maquía de 1 kilo, 1 kilo de millo. E se era medio ferrado, tamén aproximadamente, se lle quitaba, pois, a mitad, media maquía. Eso era o que pagaban. Con diñeiro prácticamente non pagaban nunca. Era rarísimo, rarísimo que alguén se quixera pagar con diñeiro. Supuestamente que alguén quixera pagar con diñeiro, pois según valera o kilo de millo, así lle cobrabas. O cuarto arco, pois precisamente, cando se estuvo aquí, se subía pola mitad do arco, que era a entrada que tiña para o muiño, a mitad prácticamente estaba anulado, só se lle miraba un trociño do arco, pero casi non podías nin entrar únicamente agachado debaixo do arco. Os outros 3 están como están agora, pero o cuarto non existía desa forma. É dicir, o arco existía, pero estaba aterrado. O muiño do Porto do Molle, aquí no vacío está sempre a mover. O